Benvidos aos recintos culturais do Concello da Coruña. Pola súa seguridade e a de todos, recordámoslle que será de obrigado cumprimento o uso da máscara, tanto para o acceso como para calquera movimento dentro deste recinto, así como durante todo o espectáculo. Deberán seguir as indicacións do persoal de sala en todo momento. Utilizar exclusivamente a butaca que se lle asinou e rogámoslle que non mova as cadeiras do seu sitio porque están dispostas para cumprir a distancia de seguridade. Respeten a sinalización e só se poderán utilizar os aseos indicados. Lembren que deben manter a distancia de seguridade con responsabilidade en todo momento. A finalización do espectáculo permanezan no seu asento á espera de recibir as indicacións do persoal de sala para unha saída ordenada. Entre todos imos conseguilo. Moitas grazas e goce do espectáculo. Mergulharte, sentir a sua reverberação, cambiando o centro da gravidade. Mergulharte num mar desfalecido, ele na beira chamando-te. Seus olhos calmando os desejos que quedam na memória, a transformação da perda, acariciando a sua inocência, até sentir-se livre. Penetrando na noite de mil dias, atravessando afastando-se o silêncio das cordas, rompendo as nossas articulações contra a areia, porque nunca seremos tão felizes como fomos. Dissolvendo-nos, já todo está preparado, já estão esperando-te. Bem-vinda, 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 bem-vinda. Benvidas.
penso que deo mellor, porque ti ves todas as posibilidades, porque ti ves todas as posibilidades. Que ao final todas somos o que todas creen que somos. Ao final todas somos o que todas creen que somos. Ao final todas somos o que todas creen que somos. Ao final todas somos o que todas creen que somos. Grazas. Gracias. Boa noite. A verdade é que é moi guai estar aquí compartindo con vos esta celebración. Benvidas, saúde, non sei. Gracias. Así volvemos vernos.
Moitas grazas. Que pena que non poidades bailar. Porque pago a pena estar vivo, tan solo por tentarlo contigo. Que
grazas. Moitas gracias. Bueno, é un inmenso placer estar aquí na Coruña. Bueno, vemos aquí unha representación de Arousa, outra de Ferrol, outra de Carballo. Estamos un pouco abrumadas deste escenario tan belo. E nada, aproveitar este comentario para dar as gracias a Matías, que está no control técnico, e a todo o equipo da sala, que se portaron fantásticamente con nós. Moitas gracias. E a Deputación da Coruña por invitarnos, claro.
Fixe o silencio coas súas mãos e ás veces deixa que nos roce, que esculpa na nosa dor, formando pequenas fervenzas de carne branca e de distorsión. Un rastro de frío de cada derrota, alentando o recordo da abstención. Unha enchente de intuición podre, anegando a súa boca a claustrofobia de non poder esquecernos. Tránsito abríndose no salto, fiando o tempo na súa pel, nunha danza brutal, chegando leves doses de febre en raíces conformables, esqueletos de campas.
un sono. Aperto o cinto para poder quitalo. Aguanta a respiración. Deixo o vaqueiro no parque xeado. Penso sobre a ausencia, sobre a súa palabra, sobre a súa raíz. Non sei por qué. Fora está cheo de xente. Se fose pola maioría estaríamos mortas. Dixeche xusto aquí. Lembrome daquela hostia no estómago. Río só, fronte ao espello, mentres fumo. Tirada a toalla que ten bordadas as túas iniciais. E penso por un momento que non marchaches. Despois vou á cociña a beber auga. Quedo mirando a rúa, o orballo caendo sobre a impotencia da noite, desfacéndoa. Sinto, dixeches sen mirarme, mentres o ceo se camuflaba tras estes tellados mudos. Piden a carnizaría, a pintada contra España, o neno que chora no segundo, os tulipáns, un puto fascista falando nun puto programa, un puto fascista falando nun puto programa, un puto fascista falando nun puto programa. Outro puto fascista falando noutro puto programa. Todo me lembra a ti hoxe. Todo me lembra a ti hoxe.
vamos a tocar Nacela, que é unha canción na que musicamos un poema fermosísimo de Antía Otero e que tivemos a sorte de que saiu unha peli de Ons de Alfonso Zarauza que levou aquí xusto aquí un lote de premios. Gracias.
Moitas grazas. Gracias. Sentados na parte de atrás da noite que percorre o seu corpo, recollendo os nosos latexos da velocidade dos sonhos. Só quero quedar aqui contigo. Só quero quedar aqui contigo. Salvaje abandono, animal de circo. Só quero quedar aquí contigo. Só quero quedar aquí contigo. Un pouco mais. Muchas gracias.
pasou. Os meus ollos quedan perdidos do seu xeito e teño sorte. Un, dos, un, dos, un, dos. Autoestrada de noite parece un videoxogo. O negro máis opaco non me trabuca. Toma unha intermitencia a miña xuventude. Unha liña de cocaína que ás veces detrás da miña órbita excítanse os volantes. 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 Se acelero tan rápido como a este verso se lleva a vida. Quero non estar ao teu lado. Non quero non estar ao teu lado. Cando esperte, cando volvas do baño co pelo mollado. Non quero non estar ao teu lado. Non quero non estar ao teu lado. Cando pense no que vas vestir. Non quero non estar ao teu lado. Quero non estar no teu lado. Cando volvas do traballo e abras unha botella de branco. Non quero non estar ao teu lado. Cando escoites o noso disco, cando este asustado. Non quero non estar ao teu lado. Cando este asustado. Non quero non estar ao teu lado.
entre a violencia desta habitación a que resistimos negándonos a perder a esperanza que queda baixado. Xa son un ladrillo no medio da cidade, unha folla seca, un refacho pálido, un imbécil, un estafador, pero non te vayas nunca, non me deixes só. Esta é a última xa. Moitas gracias. Un placer, vémonos na próxima. Boa noite. Que sexa pronto. Moitas grazas a todos por vir. Ademais que o día que fai tan guai. O lonxe rumora contra a luz, acollendo a morte, repetición infinita de paisaxes afins, entrando a cegas nun soño febril. A tormenta que reclama as súas sombras, salvaxes cabeiras, espidas de prata, vertixe que berramos sobre as nosas coirazas, segredos pensando na luz do incendio. Ante a súa extinción, sei que volveremos
Moitas grazas. Grazas, boa noite.